unha vez en Portugal, hai poucos anos, vi unha pintada que dicía: na práctica a teoría é outra. E eu creo firmemente niso. Daquela, a teoría queer estaba moi ben. Se ti vas aos anos 90, cando isto empeza un pouco a moverse, a teoría está moi ben. Agora, a práctica non a estamos facendo ben. Porque se falamos dunha teoría onde ti podes expresar o teu xénero como ti queiras, e xa estaría, porque és libre de facelo. Se falamos de abolir o xénero, non podemos falar como os protocolos de educación, de que se o neno quere unha saia, o mellor é unha nena. Non? Se imos abolir o xénero, un neno pode usar unha saia, pode pedir unha boneca. Sí? E con un respeto absoluto ao seu corpo e incluso ao seu nome. E o neno puxéronlle Manuel. E pódese chamar Manuel e levar unha saia. E aquí podemos dicir todo isto que se di. As mulleres trans sufren a mesma opresión que as mulleres cis. Que non existe a muller cis. Porque cis quere dicir que está conforme co xénero. E non hai ningunha muller que este conforme co xénero. A muller máis machista que encontres aí fora, pois estás de leria con ela e di: é que as mulleres, porque as mulleres sempre temos máis carga, porque as mulleres é que sempre temos cousas que facer, porque traballas todo o día e chegas á casa e sigues traballando. A muller non está conforme co seu xénero. A muller que di isto non está conforme, porque está xa asociando muller a unha doble carga. Pero vámoslo usar así. As mulleres trans e as mulleres cis sufren o mesmo tipo de violencia, discriminación? Non. Ven do mesmo sitio? Ven. Do patriarcado. Pero a traxectoria dunha muller e da outra aquí son diferentes. Son diferentes. Porque esa muller cis, cando naceu era unha nena. E dende pequena, iso marcouna. E cando facía, pois non sei, tiña o caderno achafallado, isto vouno porque isto escoiteino eu, tiña o caderno achafallado. A ver, é que se fose un neno, pero unha nena ter os cadernos así, mira ti a tontería, pero isto xa se lle transmite á nena. E a muller trans criouse como un neno e socializou seguramente como un adolescente. E non afrontou medos e preocupacións que afrontou esa muller cis que naceu nena, que sempre se lle alertou de peligros que había aí fora para ela, por ser nena. Chegou á adolescencia e púxose o foco sobre dela dos embarazos non desexados, de non volver soa á casa. E soa quere dicir que ti tampouco se volves ca túa amiga Ana, vides as dúas soas. Sí? E se vides ti, Ana e Patricia, vides as tres soas. Que eu pregunto moitas veces, cantas mulleres ten que haber xuntas para que deixemos de dicir que iban soas. Hostia, eran media dúcia, pero iban soas. Porque non había un home. Isto é real. Non estou dicindo nada que non estemos escoitando ou que non estemos dicindo. Nós mesmas. Ai, veñen por aí as tres soas. Cando, pois unha nai, cando saen as nenas, as adolescentes, comezan a sair. Non veñades soas. Isto aos homes, isto aos rapaces non se lle di. Veñen tres, van sobraos. Veñen tres e sobran dous. Porque el pode vir só.
Ai, porque ao rapaz tamén o poden atracar. Xa. Pero é que a ela poden a violar, asasinala e tirala nun pozo. E vamos marcar aquí a diferencia entre o medo a que te atraquen, que por outro lado, cada día, coas tarxetas, é menor, ao medo a que te violen e te asasinen. Non vamos poñer isto tampouco nunha balanza e dicir é que todo é medo. Home, todo é medo non é o mesmo medo.